Poio e Baiona selan a súa irmandade en torno a dúas importantes citas nos municipios, o Día de Colón e a Festa da Arribada. Hoxe asinaron o acordo na Deputación de Pontevedra. Estamos na casa idónea, é dicir, creo que estamos trasladando o que o lema da propia Deputación, estendendo pontes, é unha ponte un pouco longa desde Combarro a Baiona, pero bueno, todo é posible, pero sobre todo o que é a marca Rías Baixas, e que mezclan dúas festas moitísimas cousas, é dicir, turismo, cultura, tradición, e, sobre todo, por que non, seguir defendendo esa teoría do Colón galego. O acordo asinado terá unha vixencia de 4 anos. No seu marco, os dous municipios realizarán un intercambio cultural con presenza dos dous concellos en cada unha das festas e accións divulgativas en centros educativos. Lóxicamente, vamos a estar reuníndonos para fijar obxectivos de promoción e de moi interesante o tema de que os nenos, os colexios, conozcan as túas realidades, aunque estamos próximos en kilometraxe, a veces estamos demasiado alonxados, van a ser os nenos que son o noso futuro, os que van a ter que consolidar esta tradición, esta historia, que en dous concellos moi similares. Neste irmandamento, a Deputación actuou como embaixadora. Segundo López, o acordo fará das Rías Baixas un territorio máis cohesionado, forte e unido, contribuindo a proxectar o carácter internacional da provincia e do destino turístico. Hai moi reforzada a provincia de Pontevedra. Desde o momento en que vai a servir para poñer en valor a Arribada, o Día de Colón, pero tamén toda a tradición mariñeira, a gastronomía, a beleza destas dúas localidades, destas dúas vilas que desde o punto xeográfico poderán aparentar que están moi lonxe, pouco máis de 60 kilómetros, pero desde o punto cultural, pois hoxe van a estar moito máis xuntos. Esta unión entre Poio e Baiona contribuirá tamén, segundo apuntou Luís López, a desestacionalizar e descentralizar a oferta turística de Pontevedra.